O BNG rexeita as manobras militares que se están a realizar no Barbanza. Os nacionalistas apuntan que neste tempo, onde a economía aperta, son máis urxentes políticas sociais que un despregue militar. A base do Evadez non Monteiroite acolle esta semana o desenvolvemento de exercicios militares nos que participan os tres exércitos enmarcados na activación anual e do Mando Operativo Aeroespacial. O BNG amoseu o seu recitamento a estas manobras, xa que se están a realizar nun momento difícil para a sociedade que ten que afrontar numerosas subas en diversos servizos. A nos parecenos que non é un momento para facer gasto militar, é un momento para axudar a xente, as familias, nestes momentos de precariedade e de dificultades de chejar a fin de mes coas facturas eh, da luz e do gasoil ou dos combustibles, non creemos que sea o momento deste desplegue militar sin precedentes na nosa comarca. O deputado no Congreso, Néstor Rego, sinalou que están dobramente preocupados, xa que hai outra cuestión na que se enmarca estas manobras acontece nun clima bélico sin precedentes alimentado polo goberno eh, español en relación co conflito en Ucrania e que lembrar que o goberno eh, español enviou efectivos militares á zona, enviou eh, armamento e ademais anuncia o incremento do gasto militar até alcanzar 2% do, do produto interior bruto máis que duplicando o que suporía un mínimo incremento de eh, alrededor de 15.000 millóns eh, de euros que evidentemente se aumenta no gasto militar pois pues se van retirar de outro tipo de políticas, de políticas de protección social ou eh, de políticas de desenvolvimento económico que son as que se precisan neste momento. Rego afirmou que os veciños precisan axudas para poder paliar a deficitación derivada do aumento dos prezos, que empobrece a xente e lle resta poder adquisitivo. En vez disso, o que fai o goberno español é unhas manobras militares en que están implicadas 2.000 efectivos, seis avións, unha fragata con uso de eh, eh, misiles e con eh, a maiores, pois tamén, evidente risco de que se poidan producir accidentes, evidente risco tamén para a poboación da zona. Parecen nos absolutamente innecesario e absolutamente improcedente que se realicen esas maniobras, que se contribúa con iso a ese clima eh, belicista e que se gasten recursos públicos, xustamente cando ese recurso deberían ir para políticas sociais E, e, económicas. O goberno español dedicas a facer manobras militares cando a imensa maioría dos galegos e galegas temos que facer manobras para chegar eh, de maneira digna, de maneira decente, a final de mes. Por isto, o deputado registrou varias iniciativas de urxencia a través das cales reclama que se dean a coñecer os gastos das manobras en as que rexeitan estas actividades.